porque é moi bonita, está totalmente sin explotar, é preciosa, sobre todo en primavera e verano, bueno, en todas as épocas do ano, pero esas dúas a que máis. O único problema que temos é que cada vez hai menos xente, porque ven moi pouquiña xente e a xente que hai aquí pois é maior e vai si, e xente nova non hai, e non queda. Os poucos que hai pois ten que buscarse a vida afora, a traballar e a estudiar, porque aquí non poden facer nada, simplemente. Mas, o sitio é precioso.